Ben queridos irmáns da horta, benvidos a un novo vídeo. Comeza a guerra, primeira ofensiva, guerra química. Comezamos. Xabón potásico, aceite de ricino. Vamos a facer un compuesto indixesto para que non soporten vivir baixo as nosas tomateiras, para que non soporten comer as nosas raíces. Vanse poñer mal, van ter que a galeira, van cagar por eles e van ter que marchar. Primeira acción. Acordadevos de sempre que leve máis cantidad de xabón que de aceite, para que quede ben emulsionado, para que non frote nada na agua, para que se integre. Recordade que este composto é completamente inocuo para as nosas plantas. E máis, o xabón potásico descompoñerase e convertirase en potasio que tanta falta lle fai ás nosas plantas neste momento. Comeza a caer o sol, é o momento ideal para destruir as galerías superficiales, facerlles que teñan que traballar e facer máis galerías e que así entren en contacto con o noso aceite de ricino, para que lles empece a sentar mal. E esta é a primeira batalla, quedan dúas máis. Conseguiremos ganarlles, non o van a aguantar. Pero antes de rematar este vídeo, non vos olvidar de darlle a like, se os gusta o contenido compartilo e ademais suscribirvos ao meu canal de YouTube Agromíguez. Así que amigos, moitas gracias por aguantarme e ata un novo vídeo.